Entramos en tempo de debate, entramos en tempo de actualidade local, neste caso de Santiago de Compostela. Xa o están vendo, agora mesmo saudaremos aos nosos convidados para debatir, para abrir un tempo de actualidade, como digo, de Santiago, do que ocorre, do que acontece no Pazo de Raxoi e como melloran a calidade de vida dos veciños e veciñas da nosa cidade. Temos por un lado a Marta Abal, do Partido Socialista. Moi bo día novamente, Marta, benvida. Encantada de estar aquí. Agora sí que se vos escoita. Temos representando o Partido Popular a José Ramón de la Fuente. Moi bo día. Hola, bo día. Temos representando o BNG a Xesús Domínguez. Moi bo día. Moi bo día. E Compostela Berta, que non puido estar na última edición, pero sí que se suma a esta. María Rozas, moi bo día. Moi bo día a todos. Bueno, estamos dicindo nestes días moi bo día, pero ben é certo que se solo marcara isto de decirnos bos días, os días que temos bo tempo, pois a verdade é que estaríamos aí bastantes meses pois evitando este termo, porque imos a falar de que chova en Compostela non é nova, pero que chova durante tantos días, pois sí que deriva certas complicacións no tráfico, nos viarios, estando moi pendentes do desbordamento dos ríos e outras moitas circunstancias que evidentemente pois están en primeira liña. Estamos nunha nova borrasca. Leía outro día datos que nos pasaba a USC, que nos últimos 3 meses prácticamente 26 non choveu. En xaneiro tan só 3 días houbo 3 días secos, e no que levamos de febreiro, que non hai datos, pero pola memoria que teño, choveu todos os días. Por lo tanto, está chovendo moito en Santiago de Compostela, en Galicia, noutros moitos puntos, pero xa que este é un debate de actualidade local, pois falamos de Santiago. Isto repercute, hai políticas asociadas a cando temos este tipo de inestabilidade atmosférica que, como digo, se alonga xa nos últimos 3, casi 4 meses. Unha terceira parte do ano está chovendo en Compostela. Para principiar, pois imos sacar este tema e despois tamén sacaremos outro, que é a situación dos centros socioculturais. Sei que houve rolda de prensa hoxe con Miriam Louzao e que se falou de novidades con este asunto, falaremos despois, pero antes facemos unha primeira ronda pois da percepción que temos de Santiago de Compostela con tanta chuvia, e a visión que o Partido Socialista ten de como afecta, se que afecta, aos composteláns e as compostelas. Bueno, a ver, eu creo que é evidente que afecta no día a día, afectanos a todos. Eu creo que aquí hai que diferenciar dous temas que son esenciais. Por un lado, está o tema da xestión do día a día, da xestión das políticas de mobilidade, da xestión das políticas de mantemento, que, bueno, que tanto insistimos desde o Partido Socialista que se faga unha planificación con tempo e se publicite esa planificación durante a legislatura pasada. Non sempre, en relación cos contratos de mantemento, sí que publicitábamos as actuacións que íbamos a facer, e nese sentido, pois, nos reiteramos que o Goberno municipal faga esa reflexión, e de feito, creo que, bueno, anuncian que vai haber un cambio de tempo, ou polo menos oín que nas próximas semanas cambiaría o tempo. Eso esperemos. En este sentido, sí que instamos ao Goberno municipal a que teña xa planificada as intervencións que ten que facer precisamente na vía pública, pois para facer fronte a todo o que aflorou estes días, e que desde o noso punto de vista é resultado dunha falta de mantemento. Pero despois, como digo, isto é o ordinario, por decirlo así, pero certo é que despois a cidade tense que ir, o Concello, Santiago, tense que ir preparando pouco a pouco, pois fronte a estos fenómenos que realmente sí que nos resultan. En Santiago sempre choveu, eso é verdade, pero certo é que últimamente non deixamos de concatenar borrasca tras borrasca, borrasca tras borrasca, literalmente non para de chover. Entonces, sí que é verdade que o Goberno municipal debe traballar, por un lado, en políticas públicas que contribúan a que Santiago se faga máis resiliente, máis resistente fronte a estes episodios, que son episodios de choiva intensa, que moi pouco tempo realmente prodúcese todo o que estamos a ver en todas as instalacións municipais. Neste sentido, pois instamos a que
capten fondos como os que captamos durante a legislatura pasada con cargo aos fondos de mecanismo de recuperación e resiliencia, precisamente un proxecto precisamente para realmente intervir no espazo público para adaptar Santiago ás novas necesidades que se poñen enriba da mesa con estes novos temporais, era precisamente o proxecto de Entresar e Sarela, cuxo objetivo último era precisamente intervir en diferentes espazos pois para, de algún modo, facer un Santiago máis resiliente. Entonces, instamos ao Goberno municipal pois a que xunto co día a día, que todos somos conscientes que é necesario avanzar, hai que acometer actuacións máis extraordinarias, máis estruturais e máis a longo prazo, pois tendo en conta que xa non, isto parece ser que xa vai a ser a tónica xeral como estamos vendo tanto en Galicia como no resto de España, a verdade. Esta é a postura de Marta Val, do Partido Socialista. Ben, é certo que se poñemos o tema chuvia en Compostela en un debate porque é algo, bueno, pois singular, extraordinario, son moitos días, moitas borrascas, moita incidencia. Cal é a visión que ten o Partido Popular pois deste acontecemento e de como afecta e de que pode facer o Concello de Santiago pois neste senso? A ver, planificar, que é planificar? Planificar es analizar, planificar es prever, planificar es priorizar y planificar es llevar a cabo o ejecutar aquellos servicios, aquellas obras que sean necesarios para impedir que, llegada a una circunstancia que es previsible, pues no provoque inconvenientes a los ciudadanos. Es evidente que no se ha hecho una planificación adecuada de lo que podía ser este invierno. Sabemos que hay veranos, primaveras, otoños e inviernos. Sabemos que el invierno va a llegar y sabemos que el invierno en Santiago es un invierno duro, más o menos, pero siempre es un invierno duro. Entonces, la planificación, la previsión y la actuación sobre aquellos escenarios en los que una situación como la que estamos viviendo de un acúmulo de agua muy importante, eso se pudo haber previsto, pero no se hizo, y ahora pues estamos padeciendo en muchos puntos de la ciudad, en diversos aspectos, esa falta de planificación o por lo menos esa falta de ejecución de servicios o de obras. Estoy poniendo, por ejemplo, el tema que pasa, estaba de actualidad esta misma semana pasada, el tema de la limpieza de ríos, que han provocado, en los últimos años siempre provocan regularmente, periódicamente, inundaciones en zonas de la ciudad. El río hay que mantenerlo limpio, hay que mantenerlo en un estado de revista adecuado. Tanto es así que esto lo hemos debatido ya en algún pleno y hemos llevado alguna proposición para que precisamente el Ayuntamiento hiciera un plan de intervención, un plan de prevención de estas circunstancias. ¿En qué se nota también? Limpieza de aliviaderos de agua o de sumideros. Muchas zonas de la ciudad. Vemos que están, yo ando por la ciudad y le hago fotografías, tengo varias, se las enseñaré después al concejal de obras, en los que vemos pozas de agua que se montan alrededor de lugares en los que hay sumideros por los que debería de marchar agua y no está marchando. Y por otro lado también se está deteriorando gravemente el firme de nuestros viales por una falta también de planificación, porque sabemos que cuando llegan los baches, cuando llegan las fochancas, ahí no podemos hacer nada, tenemos que esperar a que venga buen tiempo, pero sí podemos hacer una labor de prevención o de planificación haciendo un diagnóstico de cómo está nuestra red viaria, qué puntos son especialmente conflictivos o cuáles empiezan a mostrar síntomas de que pueden, si llega el invierno, ser un lugar de conflicto, y eso lo vemos todos los ciudadanos. Estamos en el verano y vamos por ciertas vías y vemos, cuando empieza a llover, ¿esto cómo se va a poner? Y ahí no se intervino, ahí no se hizo una inundación y ahora estamos sufriendo esta situación en tres aspectos o tres asuntos importantes que no son culpa de la climatología. La climatología tenemos la que tenemos y eso no podemos evitarlo, pero sí podemos poner medios eficaces para que las consecuencias de esa climatología no la tengan que pagar los ciudadanos a través de inundaciones, a través de empozamientos de agua en las vías públicas o a través del deterioro de nuestras carreteras. Vamos a dar paso ao BNG, Jesús Domínguez. É inusual tanta chuvia? Hai un apartado específico de dar resposta a como está chovendo en Compostela nestes días? Pois é certo que está chovendo, según os datos meteorolóxicos, por enriba do que era previsible e incluso moi por enriba
das medias habituais non só en Compostela, sino en toda Galicia, en todo o frente atlántico da península. Cando falamos dos efectos de todo isto, pois Compostela pois non queda ao marxen, pero para nada é comparable ao que está sucedendo en outras zonas. Estamos vendo realmente ríos desbordados, zonas de inundación moi grandes, danos de varios miles de millóns en infraestructuras por moitísimos sitios, no? Sen embargo, pois en Compostela, pois esa afectación nos últimos meses pois é relativamente menor, pois precisamente grazas ás labores de prevención que se fixeron pois no outono cos distintos servizos en canto a limpeza de sumidoiros, das redes de pluviais, en canto ás podas selectivas en verde para retirar parte desa masa vegetal que tiñamos en tantísimas zonas verdes que temos en Compostela, na limpeza precisamente na recollida de esas follas pois coas barredoras mecánicas ou manuais, donde intensificamos e coordinamos todas esas labores de prevención para evitar asulagamentos, con medidas paliativas tamén de mellora da captación de pluviais en máis de 20 puntos da cidade, donde cando menos minimizamos aqueles problemas de asulagamentos que se viñan dando nos anos anteriores. Estou pensando pois no Vieiro, estou pensando na rotonda da Praza de España, en unha serie de puntos donde era frecuente que tivésemos problemas mesmo pois nas piscinas de Sar, que se inundaban con certa frecuencia. Falo de paliativos e estamos tamén a medio prazo, pois xa fixemos a redacción do proxecto dun colector principal, dun segundo colector principal na Avenida de Lugo, que morre o que hai o doble a altura pois da Cruz Vermella, e evidentemente iso é parte do problema. Despois de monitorizar toda esa conca das fontiñas, desde a Almáciga, as Cancelas, ao Parque Carlomagno, e facendo un estudo de toda esa rede desa conca de pluviais, pois analizamos e definimos que ese proxecto que vai a levar toda a auga ao tanque de tormenta do Sar pois vai a ser unha solución. Temos financiamento e estamos con outras administracións para poder executalo pois o antes posible. Esa planificación tamén nos levou nos meses do verán pasado pois a grandes asfaltados pois de todas esas zonas con un programa de rehabilitación de firmes que se solucionaron en parte. Estes meses, despois destes meses chovendo, é certo que apareceron pois distintos problemas de fochancas en distintos puntos, en algúns como as fontiñas con grandes afectacións en distintas rúas, posiblemente tamén hai vicios ocultos. Estamos falando dunha zona cunha capa freática moi superficial, con uns pavimentos que non teñen as bases ou as subbases correspondentes según os técnicos municipais, e temos xa en este momento pois un programa de rehabilitación, de mantemento destos firmes para en canto teñamos unha xanela de bo tempo, que esperemos, parece ser que vai a semana que ven, pois empezaremos a telo, en canto poidamos sumar aí uns cuantos días, pois empezar xa con ese programa de mantemento para rehabilitar, para manter eses firmes en boas condicións. E en canto a captación de fondos, pois tamén estamos traballando aí precisamente para mellorar as condicións de toda a cidade de cara a adaptarnos a ese cambio climático, pois con esa boa nova de que nos concederon casi 9 millóns de euros, 8.700.000 euros para os novos ediles que temos, pois digamos, definido pois que sexa a zona norte de Santiago donde se van a executar pois esas melloras, esas inversións importantes que a cidade pois necesita. Pois escoitando estábamos a Xesús Domínguez do BNG e agora tempo para María Rozas de Compostela. Berta, María.
Pois que en Santiago chova non é unha novidade, non é extraordinario. O que sí que é extraordinario, como decías antes, Álvaro, é esta cantidade de chuvia, ou polo menos extraordinario en comparación cos últimos anos. Así o demostran os datos, os que temos acceso, os diferentes meteorólogos. Está chovendo moitísimo máis do que chovía nos últimos anos. Eu non sei se do que chovía cando éramos nenos e nenas, porque os que sodes de Santiago seguro que recordades que aquelo era... Bueno, eu que son de Santiago, eu teño recordo de comezar o curso escolar chovendo e de que remataba o curso escolar e continúa chovendo. E recordo que tiña unhas botas que utilizaba para a chuvia e as poñía todo o ano. Entón, non sei se o que chove agora é máis do que chovía fai 20 ou 30 anos, pero sí que é máis do que chovía nos últimos anos. E, por tanto, se estamos ante unha situación extraordinaria que non é única de Santiago, eu podo compartir que prever e planificar está ben, pero extraordinario é difícil de planificar, por non dicir outra palabra, non? E, sen embargo, podemos ver como en outros concellos cercanos a Santiago, pois con todas estas borrascas que vivimos nas últimas semanas, tiveron pois incidentes severos, e en Santiago non tivemos que lamentar ningún incidente severo, ou podemos ver o que está acontecendo en Andalucía. En Santiago, pois de momento isto non está a acontecer, non? Si que é certo que o estado da rede viaria pois non é bo, máis ben o contrario, que están aparecendo fochancas, eu creo que considerables en diferentes partes da cidade. O comentaba antes o concelleiro, un deses barrios Fontiñas. Eu espero que veña o bo tempo para poder actuar, e tamén polo ánimo, porque tanta chuvia nos acaba afectando a todos. E lamento, isto xa o teño dito en diferentes ocasións, de feito en algún momento tivemos así un debate a concelleira do Partido Socialista máis eu, fun a comprobar os datos, así que volvo a insistir no asunto. Lamento que agora mesmo o Concello de Santiago non teña o importe do contrato de mantemento que tiña para ese fin o Goberno de Compostela Aberta. Agora mesmo temos un contrato de mantemento para reparar pois a rede viaria, as fochancas que van saindo, que é herdado por parte do Goberno anterior, do Partido Socialista. Outra cuestión será pois sacar un novo, pero é herdado, é o que había de antes, que ten de orzamento 1 millón de euros, e durante o Goberno de Compostela Aberta o contrato que se deixou tiña un orzamento de 2 millóns de euros. Eu entendo tamén que cando tocou renovar ese contrato, tocou volver a sacar unha licitación para o contrato de mantemento da rede viaria, pois era unha época moi diferente a de agora, era unha época excepcional, estábamos pois cas restriccións da COVID, da pandemia. É probable que aquel contrato que deixara Compostela Aberta con 2 millóns de euros non se executara pois durante eses momentos, porque na COVID había menos tráfico e, por tanto, había menos deterioro pois da rede viaria, pero a realidade é que creo que eses fondos, e incluso a mellor pode atreverse a dicir o concelleiro de obras, que incluso máis son necesarios para que teñamos pois a rede viaria en boas condicións, e máis se acontece o que está acontecendo este ano, de ter esta situación extraordinaria que ten a todo o país pois nunha situación bastante dramática no que ten que ver coas borrascas. E por último, catación de fondos. Decía a señora Marta Val, a concellera do Partido Socialista, que temos que catar fondos. Esa mencionaba un pouco por riba o concelleiro Suso Domínguez sobre eses fondos da DIL, pero que ademais neses fondos sí que vai un proxecto que nos prepara para este cambio climático que é evidente que chegou, é evidente que ten as súas consecuencias, e que é un proxecto que estaba aí desde fai moito tempo e que ninguén quiso atender antes. Eu creo que é moi importante, que é toda a obra que hai que facer no colector da Avenida de Lugo para evitar que se inunde esa zona, que se inunda sempre, pero con unhas condicións bastante dramáticas, que está pois na preto multiusos do Sar. Todos temos na cabeza esas imaxes do multiuso do Sar inundado, cos coches pois case navegando. Ese proxecto meteuse e catouse fondos europeos, e foi este goberno quen decidiu pois que se tiña que realizar, que ao mellor
non ten tanto rédito político e por iso antes nunca se decidira buscar fondos europeos, non ten tanto rédito político porque ti daste conta da situación ou a xente dase conta da situación cando acontece, cando hai unha inundación. Cando deixa de haber as inundacións ninguén se vai a acordar dese investimento que se fixo para impedir eso, pero era unha cuestión de responsabilidade e era unha cuestión de adiantarnos e de actuar contra este cambio climático que eu creo que é evidente que chegou para quedarse. Entramos en debate. Marta Sí, Vales, a ver, mencionada, por alusións, directamente eu só quería citar dous temas. A ver, o tema do mantemento, 2 millóns ou 1 millón, non, querida concelleira, non, realmente vostedes probablemente igual deixaron un contrato en términos óptimos para licitar por 2 millóns, pero ese contrato de mantemento, ese contrato de mantemento nunca chegou a existir. Sí, existiu. Teña cuidado porque para a próxima vez mañá volvemos a ter tertulia e lle levos papeles. Revisamos. En calquera caso, nós o que si fixemos temos, por un lado, que sempre fixemos, e digo simplemente para explicar, tiñamos, por un lado, o contrato de mantemento típico de capítulo 2, o ordinario, e despois, como ben sabe vostede, durante os orzamentos tanto de 2022 como a de 2021, complementamos o que? A partida de mantemento con actuacións importantes, con achegas importantes no capítulo de investimentos para facer actuacións máis profundas. Simplemente quería facer dous apuntes. Di o concelleiro Xesús Domínguez que se fixeron importantes actuacións de mantemento durante o período de bo tempo o que asistimos agora. O certo é que nós solicitamos, non sei se chegaría xa a solicitud de información, solicitamos información sobre as concretas actuacións de mantemento que se fixeron durante o ano 2024 e durante o ano 2025 con cargo os dous contratos de mantemento, tanto do urbano como rural, porque moito nos tememos que non se estuvo xestionando correctamente a situación do día a día, a situación ordinaria, e por eso estamos aquí. Despois falan do tema da captación de fondos europeos para o colector central da Avenida de Lugo. Evidentemente, claro que estamos de acordo, pero a verdade é que dende o Partido Socialista nos parabenizamos do cambio de postura do Partido Popular en relación co contrato da auga, que esperemos que se desbloquee pois no vindeiro pleno, porque todos os que estamos aquí sentados entendemos que esta actuación, pois, o mellor, o ideal sería que se integrase dentro da licitación do ciclo integral da auga. E se algo nos preocupa, o Partido Socialista, se algo nos preocupa o Grupo Municipal Socialista, é a capacidade de todas as instalacións do ciclo integral da auga para facer fronte precisamente a estos episodios de borrasca tras borrasca. Por exemplo, non sei se a ciudadanía o sabe, pero os que estamos aquí sabemos que a separación de aguas residuales e pluviales, pois é dicir, prácticamente toda a rede do término municipal de Santiago van xuntas aguas residuales e pluviales. Hai que proceder á súa separación. Bueno, neste sentido, é dicir, ademais do ordinario, volvemos a poñer o foco no extraordinario, no estrutural, e é importantísimo adoptar xa unha decisión en relación co ciclo integral da auga, porque sí que entendemos que son infraestructuras críticas que máis se resisten pois nestes episodios pois de borrascas intensas. Tamén pedía paso José Ramón. Sí, a mí non me parece que sea la mejor idea comparar lo que pasa en Galicia y en Santiago con lo que pasa en Andalucía, que son realidades absolutamente diametralmente opuestas. Conformarnos con lo que estamos viviendo aquí, mirando lo que está ocurriendo en Andalucía, lamentablemente lo que está ocurriendo en Andalucía, yo creo que no es una buena idea, porque nos va a llevar a no tomar decisiones. Estamos encarando el último tercio de este mandato y resulta que los concejales de gobierno nos están anunciando que están buscando dinero para hacer intervenciones importantes en la ciudad que eviten los problemas que estamos teniendo por culpa de la climatología. Pues se toman ustedes su tiempo para pensar lo que tienen que hacer, se toman ustedes su tiempo para buscar dinero para hacer esas inversiones, son ustedes expertos en buscar dinero y de perderlo, porque tenemos que recordar que la semana pasada supimos que nada más y nada menos que 5 millones de euros va a perder la ciudad de inversiones importantes en nuestro municipio, que vendrían de otras administraciones para poder hacer cosas
que no se van a poder hacer o que va a tener que asumir el presupuesto municipal. Hablaba el concejal de que están esperando a que haya una xanela, una ventana, un espacio de tiempo que permita afrontar las reparaciones de las infraestructuras que están en mal estado. Esa ventana de tiempo la tuvimos. Esa ventana de tiempo era la primavera y el verano del 25, que es cuando hay que hacer labores de prevención. Es cuando hay que estudiar, analizar, observar, comprobar cómo está nuestra red viaria, comprobar cómo están nuestras redes de saneamiento, comprobar cómo están los ríos de la ciudad y programar intervenciones en aquel tiempo, en aquel momento. No ahora, evidentemente, ahora llegamos a este momento, está lloviendo, la ciudad, los viales se caen a cachos porque es imposible que haya más fochancas en la ciudad, están saliendo en sitios insospechados y resulta que tenemos que esperar a que venga buen tiempo. Y ese es el problema, es la falta de previsión y es la falta de planificación. Y efectivamente, comentaba Marta, que la red de pluviales está separada del resto de la red de aguas y es un... Perdón. Que no están separadas, que deberían de estar separadas, efectivamente, que no están separadas, y tenemos un contrato del agua que tenemos que licitar ya, tenemos que sacar ya, tenemos que avanzar ya en él, y el gobierno se ha tomado nada más y nada menos que 3 años en pensar qué quería hacer con ese contrato. Un contrato que lleva ya muchos años esperando a que alguien tome la decisión de afrontarlo y de sacarlo adelante. Si ese contrato se hubiera licitado al principio del mandato, hoy ese contrato estaría ya haciendo obras en nuestra red de saneamiento, en nuestra red de pluviales, que efectivamente que no están separadas, para que estos incidentes que estamos sufriendo no los estuviéramos sufriendo a la intensidad que lo estamos haciendo. Resumo, falta de previsión y falta de planificación. Alguén quere tomar a palabra, Xesús? Vamos, sí, sin ningún problema. Non é necesario ir a Portugal, non é necesario ir a Andalucía, nin siquiera é necesario sair da comarca para ver os efectos que está provocando todo isto que está chovendo. Temos o Umia desbordado, temos o Tambre cubrindo os muiños no tellado dos muiños en Ponte Maceira, temos o Sar con alerta na zona no concello de Ames, limítrofe, na zona de Bertamiráns, temos a Limia anegada, temos a Estrada, temos problemas graves de inundacións en moitos sitios donde é o Partido Popular quen goberna. Ao mellor é que non planificou en todas esas zonas. Pero en outros sitios sí. Chove. Pero en Santiago, fora de unha ponla, de unha árbore, de pequenas incidencias e de pequenas inundacións, asolagamentos en propiedades privadas, de escorrentía... Sí, pero es que para un vecino que sufre una pequeña inundación no es una cosa pequeña, es una cosa importante, es una cosa grave. Deixamos que continúe. Non podemos comparar as grandes afectacións de asolagamentos con os pequenos problemas para cada un dos veciños, pois sí que son principais. Acabamos de ver como se cae un lenzo da muralla de Lugo. Tamén, o sea, por exemplos, poderíamos continuar na costa, a PO11 ao seu paso, pois por onde está a fábrica de Ence, leva varios días onde o mar se está comendo, pois tamén cubrindo e teñen que cortar o tráfico. Bueno, quero decir, estamos planificando... No, decía que non había que irse a Portugal. Ha hecho un recorrido por todo el territorio de la comunidad autónoma. Precisamente, hai moitos problemas de asolagamentos e non foi capaz de identificar un problema de calado en Compostela. Na Rúa Tabaniscas, no Parque de Ponte Pereda... de asolagamentos. A ponte de Suarribas non se desbordou en ningún momento. Nos pasos de cebra Permítame que continúe, por favor, permítame que continúe, porque precisamente, pegando ese salto con respecto ao ciclo integral da auga, a decisión non se tomou no mandato anterior. Convocamos esa comisión, se fixeron os informes pertinentes a petición da propia comisión que propoñía un modelo de sociedade mixta precisamente para poder atraer fondos de outras administracións, para que non fose só o Concello de Santiago ou só unha empresa privada quen acometera todas esas grandes infraestructuras que son necesarias. Que a rede de todo ensanche sexa unitaria non se descubreu en este mandato, está desde a súa
propia construción, desde a súa urbanización. Estamos acometendo moitísimas obras, redactando proxectos para levar ao abastecemento a Lavacolla ou a Sionlla, para levar o abastecemento con un plan de fugas á Rúa da Mira xa en licitación ou a Torreira da Riba. Estamos facendo moitísimas obras nese plan nese ciclo integral da auga sin necesidade dunha empresa privada, buscando fondos de outras administracións donde a Xunta curiosamente mantense ao marxe. Podería facer algunha chega pois para estas cuestións, problemas que temos diagnosticado, que temos para que queren cartos da Xunta se despois non son capaces de executar pero os proxectos e hai que devolver esos cartos, para que os que pero se les sobran cartos, se o problema non son os cartos nin o financiamento, o problema é que non son capaces de xestionar porque non saben xestionar, o problema é que non saben sacar adiante contratos, non saben prestar servicios. Proxectos cero, pero tiveron 3 alcaldes, necesitaron 3 alcaldes para acabar mal debemos de estar se temos que recurrir a ese argumento. No, pero bueno, cales son os seus feitos en aqueles anos de maioría absoluta? Cero. Ahora, me permite, estas cámaras creo que é o meu turno, non? Non hai inundaciones, non hai inundaciones en la ciudad. Yo creo que se ven perfectamente. Si los vecinos tienen que transitar por esa zona, pues bueno, yo creo que se hace un poco incómodo, ¿no? Hay que andar con catiuscas. No, terrorífico, terrible, un charco despois de unhas choivas. No, un charco, un charco que no desagua. Claro, si vamos a meter tocábame, ¿no? Tocábame. Iba a falar María Rozas. Sí, creo que me tocaba. Falaba o Partido Popular e quería desviar todo o relato e todos os argumentos que dábamos hacia a situación de Andalucía, que foi pois unha mención dunha intervención máis longa, pero esquecéndose da situación que ben lle relatou o concelleiro de Obras de moitos outros concellos de Galicia onde goberna o Partido Popular. Tamén temos Teo, por exemplo, fai unhas semanas, non me acordo, en Caldas borrascas, porque levamos concatenando moitas, pois podíamos ler na prensa as incidencias que aconteceran nese concello e que non as víamos na sección de local de Santiago de Compostela. E poño un, bueno, é a miña quenda, señor de la Fuente, é a miña quenda, non, pois sí que creo que é importante, sí que creo que é importante cando se responsabiliza ou cando se culpabiliza a un goberno dunha situación que está a padecer e de forma máis severa moitos outros concellos, sí que creo que é importante pois ter esa información e ter eses datos. E vostede aquí, ca súa intervención, o que está a demostrar que o seu obxectivo non é que Santiago estea mellor ou que estea preocupado polas incidencias que se podan dar en Santiago polas borrascas. Vostede o que quere é montar un relato que non é certo e por eso lle molesta que lle digamos o que está a acontecer en outros concellos, que é algo, insisto, contrastable se abres a prensa local. Eu de verdade que me gustaría que non me gustaríame poder acabar a miña intervención, señor de la Fuente. Se non lle gusta o meu argumento, non pasa nada. Despois na súa quenda, pois, bueno, non o sei, se non me deixa acabar de dicir unha frase. Creo que Álvaro quere que sea un debate fluido. Cando vostede fala, eu non lle escoitei a ninguén interrompilo, pero, sin embargo, cando o concelleiro de Obras, máis eu lle dicimos e lle demostramos que o seu argumentario é falso, pois se nos está a interrompir. Bueno, é falso porque a realidade demostra... tienen que andar en catiuscas por muchas zonas de la ciudad porque se mojan, e se mojan porque hai charcos, bueno, é falso porque a realidade demostra, e a hemeroteca demostra, e os medios de comunicación eu creo que se falamos os dos ao mesmo tempo non se nos entende. Dun en un sí, debatir sí, pero dun en un. É que senón non nos están atendendo nin entendendo os ointes, que creo que é o obxectivo que ten o portavoz do Partido Popular cas súas interrupcións, non que non se lle escoite o goberno, só se escoite a súa voz. É falso porque a hemeroteca, e o temos aí, e os medios de comunicación o temos aí, demostran que as incidencias que se deron en Santiago, que por suposto se deron, pero que foron menores, e que por suposto que a quen lle afectou, pois lle afectou, e foron pois malas para a quen lle afectara, pero é moito menor do que está a acontecer en moitos outros lugares, xa non de Andalucía, de Galicia, moito menor en gobernos onde goberna o Partido Popular ou o Partido Socialista. Entón, eu creo de verdade
que como forzas políticas debemos de ser responsables cando facemos críticas, tamén cando estamos na oposición, e non responsabilizar o goberno de que hai incidencias cando hai un tempo extraordinario e hai borrascas extraordinarias. Porque sí, as hai en Santiago e en calquer outro lugar. E temos que recoñecer que en Santiago foron menores que en outros lugares. Decía tamén o voceiro do Partido Popular que nos acusaba de estar buscando agora cartos e que non os buscáramos antes. Primeiro, e a nosa contestación viña porque a vocera do Partido Socialista decía que buscáramos fondos. Eu contesteille, non os buscamos, é que xa os temos, concedidos. Los andan buscando, ya los tienen. Xa os temos, efectivamente. Adil, vostede me acusaba, a ver, non, señor de la Fuente. Lo dijo el señor Domínguez. Non. Sí. A mellor o señor Domínguez estará buscando outros. A mellor o señor Domínguez estará buscando outros, sí, porque é importante non deixar de buscar fondos, pero que eu lle poñía como exemplo que iba a evitar as inundacións, que temos un problema severo no multiusos do Sar, como saben todos os veciños de Santiago, é algo que xa se buscou, que xa se conseguiu, e que de feito a proposta enviada, teño que recordar que de fai máis dun ano e conseguimos eses fondos para evitar este problema. Está executada esa obra? Señor de la Fuente, non solicitamos fai un ano os fondos, resulta que non todas as administracións son igual de áxiles que vostede pensa que son, porque no Estado non lo concederon en decembro deste ano. Non está executada, por suposto que non lo concederon en decembro do 2025. É unha menos cuarto. E unha última cuestión. Sí que teño que lamentar tamén que agora que o señor concellero do Partido Popular pois insiste en que as outras administracións sexan tan rápidas agora de dar eses fondos que se consiguen, é unha mágoa que o protocolo que se asinou cando asignamos o protocolo do Chus, que incluía 3,5 millóns para Santiago en obras de saneamento e abastecemento, e teño que recordar que o firmamos fai case 2 anos, pois ainda non saibamos nada desas obras, señor de la Fuente. Entón, isto de vir dando leccións e quedar dar exemplo e criticar os demais cando nas administracións onde se goberna non é que se faga igual, senón peor, pois non é moi coherente. E por último, os únicos que cambiaron aquí de postura co ciclo da auga foron persoas que están e grupos que están na oposición que decían unha cousa no mandato anterior e agora din outra, non? Desde Compostela Aberta sempre defendimos que a xestión da auga ten que ser pública, e ten que ser pública por varios motivos. Primeiro, porque é un ben esencial, non debería de ser un negocio de empresas privadas, pero despois tamén a historia nos demostra que despois de 50 anos dunha empresa privada en Santiago, 50 anos dunha empresa privada en Santiago, a rede de infraestructuras está como está. E mesmo hai informes do Tribunal de Contas do ano 2003 que indican que as obras que estaban contempladas nese contrato nunca se realizaron. Entón non sei porque agora a empresa privada nos vai vir resolver o problema que non nos resolveu nos 50 anos anteriores, e se a empresa privada fai obras, eses fondos, non sexamos insenuos, salen dos bolsillos dos contribuintes, non as fai gratis. Polo tanto, eu creo que é moi boa noticia que se caten fondos europeos que fai que os veciños e veciñas de Santiago paguen menos polas infraestructuras de saneamento e abastecemento. Quero sacar outro tema rápido, pero últimos 30 segundos para finiquitar este asunto. En relación co tema porque insistimos, para o Partido Socialista o esencial hai que intervir xa no ciclo integral da auga. Esperemos que neste pleno se desbloquee. A concelleira María Rozas dice que a oposición debe ser responsable, o goberno tamén debe ser responsable, debe de deixarse de teoría política, porque a teoría política todos a temos clara é ir á práctica e desbloquear xa esta situación, porque son necesarias moitas inversións en todas as infraestructuras do ciclo integral da auga, e o certo é que a día de hoxe o goberno municipal, porque nos dende logo estábamos abertos a escoitar calquera outra alternativa. A día de hoxe o goberno municipal non dixo absolutamente nada sobre como se executaría na práctica esa solución de Sociedade de Economía Mixta para o ciclo integral da auga, con lo cual é urxente tomar unha decisión, porque somos responsables as concelleiras e concelleiros que estamos na Corporación Municipal, responsables da situación, e hai que desbloqueala. Poderíamos seguir falando, non chove a gusto de todos, xa vedes que hai diferentes visións dun acontecemento de chuvia que ven sendo
pois inusual polo tanto que chove, polas consecuencias, tamén sacando a colación pois o tema da auga. Antes de que cheguemos a unha, gustaríame poñer en riba da mesa outro asunto que nestes días, dende hai tempo, pero nestes días colleu de novo sona en todos os medios de comunicación, é a xestión, a falta de xestión, piden incluso dimisións algunha das forzas aquí presentes, polo caso dos centros socioculturais. Son distintos aspectos que se denuncian da situación actual dos centros socioculturais. Penso, se non me equivoco, que me corrixa o grupo de goberno BNG e Compostela Aberta, que acaba de haber unha rolda de prensa hoxe onde Miriam Louzou falou precisamente de novidades neste senso. Vouche corrixir. Sí, Pois hoxe houve unha rolda de prensa, sí, na que compareceu o concelleiro de centros socioculturais. Vale. Estaba tamén a portavoz do goberno, Miriam Louzou, porque estaba dando conta dos acordos de xunta de goberno. E se me permites, pois vou explicar un pouco o que se detallou nesa rolda de prensa, non? Na que o obxectivo era informar da situación e informar tamén pois dos futuros pasos que se darán ante esta situación provocada pola renuncia da empresa adxudicataria. Por poñer un pouco en contexto, sabedes que en Xaneiro adxudicouse o contrato de centros socioculturais un dos lotes, o lote máis grande, por case 1 millón de euros á empresa Eulen. Isto foi pois en Xaneiro. A poucos días de que tivera que empezar a facer o traballo efectivo, que collera as riendas do servizo, que se formalizara ese contrato, esta empresa trasladou que iba a renunciar ao contrato nun movimento que nós consideramos desde o goberno irresponsable e injustificado. Esta visión non é só a do goberno, senón que os primeiros informes técnicos dos que dou conta hoxe en rolda de prensa o concelleiro de centros socioculturais así o demostran, así o indican, non? Que alegaba a empresa? Pois a empresa alegaba que hai nóminas atrasadas, efectivamente, hai nóminas atrasadas, creo que era algo que coñecíamos todos e todas, nóminas atrasadas polos que se fixo unha retención das facturas da empresa para poder saldar esas nóminas de 180.000 euros e a retención que se realizaron das facturas á anterior empresa, e isto pois era algo que xa estaba en conversación entre a empresa saínte e a empresa que supostamente iba a coller o servizo mañán martes, que era Eulen. Existen fondos para saldar esas nóminas atrasadas aos traballadores, e a outra cuestión que pon sobre a mesa Eulen é a denuncia presentada polo comité de empresa no xulgado, que de momento é unha denuncia, sobre o convenio colectivo que lle é de aplicación. Por suposto, a licitación está co mesmo convenio colectivo que se lle estaba aplicando aos traballadores e que era o convenio colectivo que se lles aplicara pois tamén nas anteriores licitacións. Ante esta situación, como xa anunciamos a semana pasada, con todos os mecanismos que nos dá a lei de contratos, faremos penalizacións a Eulen, a empresa. A penalización que o que nos permite a lei será dun 3% do importe total do contrato. Avaliaremos pois outras medidas xurídicas que podamos ter, porque todos consideramos e todos os departamentos técnicos consideran que esta renuncia é injustificada e que a empresa ten que ser penalizada. Agora pois estás en conversas ca segunda empresa, ou se mesmo volveu a haber outra reunión, porque sabedes que eran dúas as empresas presentadas á contratación deste servizo, e estás en conversas ca segunda empresa para ver pois a posibilidade de que sexa finalmente a adxudicataria. Moi ben. José Ramón. Bueno, la gestión de este contrato, la gestión de este servicio es el ejemplo perfecto de lo que no puede hacer una administración pública con un servicio que tiene que prestar a los ciudadanos, porque es una cuestión sobre la que llevamos encima denunciando la situación en la que están los centros socioculturales y el personal que presta servicios en los centros socioculturales. Llevamos 3 años denunciando lo que está ocurriendo aquí. Respecto a las excusas o los motivos que da la empresa para negarse a formalizar un contrato, a mí no deja de sorprenderme ambas razones. Eran sobradamente conocidas por todo el mundo y mucho más por las empresas que están al cabo de las licitaciones que se producen
Todos en la ciudad sabíamos que había un problema de impago de nóminas, lo denunciaron los trabajadores a través de todos los medios de comunicación, lo debatimos varias veces en el Pleno, o sea, la empresa sabía que había un problema con impago de nóminas y todo el mundo sabíamos que los sindicatos estaban reclamando y habían denunciado, reivindicado la aplicación de otro convenio colectivo. Sabiendo esto, esta empresa se presenta a la licitación y hace su oferta. Sabiendo esto, esta empresa no retira su oferta cuando puede hacerlo. Le adjudican el contrato, presenta la documentación, deposita la garantía, ha depositado una garantía que va a perder. Sí. Es incomprensible que haya renunciado a que se formalizara el contrato después de haber hecho todo esto. A mí me consta que la empresa la semana pasada ya estuvo haciendo ruta, acompañado por los centros socioculturales, lo cual es perfectamente lógico y razonable. Y claro, lo que nos preguntamos es ¿qué ha visto la empresa para llevarle a renunciar a un contrato sobre el que había hecho depositado una garantía de nada más y nada menos que el 5% del contrato? Sinceramente, la pregunta que se acaba de hacer María Rosa. Nos faltan explicaciones, nos faltan razones y aquí hay un oscurantismo también por parte del ayuntamiento, porque el ayuntamiento sí estuvo en contacto con la empresa. Oscurantismo ningún, saleu o concelleiro dando unha comparecencia pública. Nos están dando excusas. No estamos dando excusas. Claro, a renuncia da empresa está por escrito. Pero e argumenta... a usted tampoco le convence las razones que está dando. Que estou dicindo que parece injustificada e irresponsable. Hay más deudas de las que sabía la empresa que tenía que afrontar. Na renuncia da empresa... que le obligaban a asumir que era inasumible para la empresa. Na renuncia da empresa que está por escrito, que formará parte do expediente que irá a Xunta de Goberno, se non é mañán, pois nos próximos días, está por escrito por parte da empresa atrasos nas nóminas que acabo de decir. De feito, calculan esos atrasos nun importe de 130.000 euros, tendo o Concello retido unha maior contía, 180.000, e o asunto do convenio. Isto é o que trasladou a empresa verbalmente e isto que trasladou a empresa por escrito. E, por tanto, dende o Concello de Santiago, con todos os mecanismos legais que nos amparan, porque nos amparan, reteremos a garantía, poñeremos penalidades por un 3% que son 50.000 euros e avaliaremos outros mecanismos xurídicos, porque efectivamente, como acaba de decir o concelleiro do Partido Popular, non se entende, é injustificable e unha irresponsabilidade estando o servizo como está. Nos quedan 4 minutos, Marta, Xesús. A ver, moi breve. En primeiro lugar, eu quero me acordar das traballadoras e traballadores que están vivindo esta situación. Estamos a falar de en torno a 70 traballadores, tanto do que a día de hoxe o lote de animación como o lote de novas tecnoloxías, que levan sin cobrar desde o mes de outubro. Eu non me quero imaginar vivir en esa situación. A verdade é que é unha situación bastante dramática e desde aquí, quero trasladarlle todos os ánimos e esperemos que a situación se resolva moi pronto. Nós, desde o Partido Socialista, sempre fomos moi críticos con esta licitación. Era unha licitación que, ademais de cometer o grandísimo erro de eliminar a reserva a centros especiais de emprego, un concelleiro de Compostela Aberta que no ano 2017 aprobou en Xunta de Goberno Compostela Aberta, o Goberno de Compostela Aberta, reservar cando menos o 5% a contratos reservados a centros especiais de emprego, é dicir, eliminou esa reserva, un lote que aparentemente está funcionando estupendamente, que é o lote de conserxería. Ademais deso, sacaron unha licitación que favorecía as grandes empresas, é dicir, antes tiñamos 4 lotes, a día de hoxe temos 3 lotes, eliminando a posibilidade de que empresas pequenas se poidan presentar a estas licitacións. E sobre a situación que estamos a vivir agora, a situación que estamos a vivir agora é unha... A responsabilidade política única e exclusivamente reside no goberno municipal. Sabían que a empresa estaba incumprindo desde finais de 2023 e a pesar deste dato obxectivo, e isto é moi importante, deron prórrogas e o peor de todo é que diron unha orde de continuidade e o contrato entrou en pecario. E a partir de aí, pois, sabemos o que pasou, toda a sucesión de acontecementos que estamos a vivir agora. A situación realmente é bastante lamentable, é bastante crítica e esperemos, e dende logo o Partido Socialista espera que a seguinte empresa asuma a adxudicación, porque senón sí que é verdade que estaremos nunha situación un tanto delicada. E insisto, nos sigue preocupando moito esos salarios que a día de hoxe non sabemos. Eu creo que os traballadores non saben a día de hoxe
nin cando van a cobrar, nin o que é peor se os van a cobrar. Eu, por ratificar un pouco a liña do que decía pois a concelleira María Rozas, non, a respecto de desta licitación, unha licitación que se fixo, que se demorou un pouco no tempo, pero que foi adxudicada por 1.900.000 e pico euros á empresa Eulen, e que a empresa, de xeito injustificado, renuncia, e nos comunica pois a semana pasada a súa renuncia a este contrato. Carece de xustificación, debe cualificarse como unha falta de formalización imputable ao adxudicatario, é dicir, a propia empresa Eulen, e que o Concello pois vai a exixirlle pois as penalidades correspondentes, abrirlle o expediente e ese 3% en concepto de penalidades. Unha das cuestións que plantexaba a empresa era o pago das nóminas atrasadas. Para eso xa se lle retivo pois unha cantidade de 180.000 euros para facer frente a eses pouco máis de 130.000, co cal esta causa non estaría xustificada, e a outra pois é esa demanda que teñen plantexada os representantes dos traballadores, que tampouco hai sentencia, co cal tampouco estaría justificada. Imos rematar rápidamente titulares, teletipos. Simplemente que si hubieran licitado este contrato cuando debieron hacerlo y cuando le reclamamos el Partido Popular que lo hiciera, ahora no estaríamos en esta situación y los trabajadores no estarían esperando nada más y nada menos que 5 nóminas de retraso en sus retribuciones. 2 años tardaron en licitar este contrato y decían que todo estaba perfectamente. Era mentira. 30 eu segundos, non son María. fan dos si hubiera, pero si hubiera non renunciado Eulen non estaríamos nesta situación. Si hubieran non sacado un contrato lamentable como se fixo no anterior goberno e dadollo a Serviplus, que é quen está non pagando as nóminas e que o fixo o Partido Socialista, e agora nos dá lección sobre os pregos que temos que sacar, non estaríamos nesta situación. O Partido Socialista non dá contrato, sacou unha licitación e unha cousa moi importante. Unha licitación que acabou no xulgado. O convenio colectivo, que era o que vostedes tanto criticaban, e isto é moi importante, e isto é o kit da cuestión que vostedes criticaban, é o convenio que utilizan vostedes para calcular o orzamento base de licitación. Creo que se está confundindo. Non están reclamando o convenio propio de empresa, están reclamando o comité de empresa un novo convenio colectivo. Vale, pero vostedes, pero todos chegamos á mesma conclusión, querida concelleira, que os pregos estaban ben feitos, eso é verdad, porque o convenio feitos cando non tiñan orzamento para pagar as nóminas con un convenio propio. A ver, pero estamos, que non era correcto. Pero vostedes contradizan, dicir, a contradición do equipo de goberno é importantísima, porque nas sucesivas declaracións que fixeron sobre o tema están falando que é a empresa, que é dicir, que non é un tema do contrato de Santiago, é a empresa que está incumprindo. E aínda así vostedes lle diron órdenes de continuidade, prórrogas a unha empresa incumpridora. E o esencial, e isto é moi importante, o convenio colectivo que están utilizando vostedes para calcular o orzamento base de licitación, este contrato que acaban de adxudicar, é o mesmo convenio que se tomou como base para calcular o contrato na época do Partido Socialista. Na época do Partido Socialista, con unha diferencia sustantiva, que nos incrementamos $500,000 o orzamento do contrato, e vostedes tiñan $500,000 menos, e por tanto as nóminas dificilmente se poden pagar con $500,000 menos, señora Val. De todas formas, estamos traballando en procurar solucións e lamentamos a situación que están a vivir os traballadores. Sendo esas as condicións, porque as condicións, como estamos a ver, as condicións laborais son as mismas do actual contrato que do anterior contrato. As empresas que se presenten a estas licitacións teñen que cumprir as condicións. E se non, resolvese o contrato. Se non acabamos resolvese o contrato. Temos lo que deixar. E aí está un pouco o kit da cuestión tamén. Marta Aval, Partido Socialista, José Ramón de la Fuerte, Partido Popular, Jesús Domínguez, BNG, María Rozas, Compostela Berta. Graciñas por vir, por debatir. Boa semana. Gracias. Gracias.